O Comité Clínico aconsella e o Goberno da Xunta de Galicia fai súa esa recomendación de utilizar máscara de forma obrigatoria en todo momento, tanto nas aulas como fora das aulas, nos recintos educativos, para todo o profesorado e para todos os alumnos e alumnas de máis de seis anos. Entendemos que é unha recomendación co estado da ciencia neste momento coñecido que procede implementar como obriga. Nos vamos a plantexarlo na conferencia de presidentes. As cousas foron mudando, as cousas eh, se foron perfeccionando, eh, o conhecemento da enfermedade é cada vez maior e entendemos que xa non é suficiente a distancia que é moi oportuna xunto coa distancia de un metro e medio mínimo, un metro, de acordo con a Organización Mundial da Saúde,